Bueno, dende BNG o que estamos aquí para dar apoio á AMPA e á Comunidade Educativa do IES Praza de Barcelos, porque vemos como a Xunta de Galiza, como está a acontecer en tantos centros do país, ven de recortar unha nova unidade de educación infantil pois nun centro que a toda agora estaba tendo dúas liñas. Nos creemos que con esta situación o alumnado de Barcelos se pon no máximo de ratios que establece a legislación e nos lóxicamente creemos que isto é unha absoluta irresponsabilidade nun contexto de pandemia como que estamos a padecer. Nos creemos que cando todas as organizacións sanitarias o que recomendan é reducir ratios, non se entende que no IES, que no Colexio Praza de Barcelos, esteamos a incrementar as ratios, pero que ademais se produce un incremento de ratios a todo dobre da situación que estábamos a ter a toda hora. Nos creemos que os números do centro falan por si sós. Aquí agora mesmo estamos a ter alumnos, ata 23 alumnos nesta aula, e creemos, lóxicamente, que hai outros centros, sabemos que hai outros centros, que con estes mesmos números teñen dúas liñas de educación infantil. Nos o que exiximos a Xefatura Territorial, o que exiximos a Xunta de Galiza, é que nos explique por que motivos está a discriminar o alumnado de Barcelos. Entendemos que é unha irresponsabilidade absoluta que nun contexto de pandemia se estén a dar as ratios que estamos a padecer, e creemos, ademais, que é absolutamente irresponsable que a Xunta de Galiza, nun contexto como que estamos a vivir, non establecese ni unha soa medida a efectos de ratios para alumnado de educación infantil e educación primaria. Estamos nos mesmos números que nunha situación de normalidade, e creemos que esta situación exixe medidas especiais e que, dende logo, o que é absolutamente incomprensible é que, mesmo en centros que viñan mantendo liñas 2, pois se recorten estas liñas e que establezan ratios que se achegan ao límite permitido pola legislación. Como ben dicían os representantes da AMPA, aquí non é un problema de faltas de espazos, temos espazos para que se produza esa dobre liña que demanda a comunidade educativa e, ademais, creemos que con esta realidade cae fai augas o argumento da Consellería. Aquilo de que, aínda que quixeramos, non poderíamos por falta de espazos, vemos como no centro de Barcelos non se cumpre esa situación. Nos, dende logo, exiximos que a Xunta de Galiza se poña as pilas e traballe para a contratación de profesorado. Non hai criterio economicista que este por riba do dereito fundamental á saúde e do dereito á educación dos nosos fillos e fillas, e, dende logo, dende o BNG, como non pode ser de outro xeito, poñémonos a disposición da AMPA, do Colexio de Barcelos, poñémonos a disposición de toda a comunidade educativa para que se faga simplemente xustiza, para que os nosos nenos e nenas poidan ter garantido o seu dereito á saúde, o seu dereito á educación e, ademais, o poidan facer, o poidan levar adiante nun contexto como que estamos a vivir coas máximas garantías. Por iso queremos anunciar que imos registrar unha iniciativa parlamentar para levar ao Parlamento a situación que está a vivir o alumnado das familias e a comunidade educativa de Barcelos, e que poremos todo o noso apoio, estaremos ao lado desta comunidade educativa con todas as medidas que sexa necesario para garantir, como vos dicía, o dereito á saúde e o dereito á educación dos nenos e nenas do Colexio de Barcelos.